Olá, amantes do artesanato. Benvindos a máis un videotutorial onde vamos mergullar no mundo encantador da personalización de toallas de cociña. Oye, vamos a aprender a criar unha toalla de cociña, personalizada a mao, transformando un simple ítem en unha peza única e chella de charme. Preparados para descubrir o paso a paso? Primeiramente, vamos reunir os materiais necesarios. Você vai precisar de unha toalla de cociña de súa preferencia. Liñas de costura e cores variadas, agullas de costura, tesoura, lápiz ou caneta para tecido, e, claro, moita creatividade. Unha boa toalla de algodao é ideal, pois absorbe ben e facilita o traballo. Como os materiais e maos, o primeiro paso é definir o design da súa toalla. Pensé en deseños, frases ou padroes que combinen con súa cociña ou seu estilo persoal. Utilice o lápiz ou caneta para tecido para esbozar o deseño directamente na toalla. Se preferir, você pode usar un molde de papel e transferir o deseño para o tecido. Agora, vamos a costura. Comece escolendo a liña de costura na cor que você desella e enfaila a agulla. Existen diversas técnicas de costura que poden ser utilizadas, como o ponto reto, o ponto caseado ou o ponto atrás. O ponto reto é o máis simples e ideal para contornos e detalles básicos. O ponto caseado oferece un acabamento máis elaborado, perfeito para bordas e preenquimentos. Já o ponto atrás é ideal para liñas curvas e detalles máis finos. Comece a costurar seguindo o contorno do seu deseño. Se estiver traballando con un deseño complexo, divida o partes e costur cada unha separadamente. Preste atención na tensao da liña para evitar que a toalla enrugue ou que a costura fique frouxa. A paciencia é fundamental nese momento, pois cada ponto é importante para o resultado final. Para adicionar detalles e texturas, utilice diferentes tipos de pontos e cores de liña. Combine cores contrastantes para crear un efeito visual interesante, ou use tons sobre tons para un efeito máis sutil e elegante. Explore súa creatividade e nao teña medo de experimentar. Apeo con acento agudo ese finalizar a costura do deseño, é hora de facer o acabamento. Corte as liñas soltas e verifique se todas as costuras están ben presas. Se necesario, reforza as costuras e áreas que posan sofrer maior desgaste, como as bordas da toalla. Finalmente, lave súa toalla de cociña, personalizada a mao e agua fría e seque á sombra. Evite o uso de alvejantes ou amaciantes, pois eles poden danificar as cores e as fibras do tecido. Con cuidado e cariño, súa toalla estará pronta para uso. E pronto, súa toalla de cociña personalizada a mao está finalizada. Con este paso a paso, você aprendeu a transformar un simples objeto en unha peza única e especial. Se você gostou deste vídeo, non se esqueza de deixar seu like, se inscribir no canal e compartillar con seus amigos. Até a próxima!